Non teña de medo. Boas tardes. Ben, ainda lembraba agora un parágrafo da Lei de Orzamentos cando tenta explicar como vai ter o Goberno da Xunta suficiencia de ingresos para poder facer frente a estes orzamentos do ano 2016 e falaba de que parte deles, parte importante deles, depende de que funcionen ben os impostos transferidos á Xunta de Galicia. E estes impostos, decía a memoria, cito, dependen do funcionamento do mercado da vivenda. Nas memorias dos orzamentos, a Xunta de Galicia, a Consellería de Facenda, confía en que no 2016 o mercado da vivenda funcione ben e, polo tanto, aumenten o valor das vivendas, aumenten as bases impoñibles e así poidamos ter ingresos suficientes dependendo os impostos de transmisións patrimoniais e actos jurídicos documentados e impostos de sucesións. E, ademais, engade que un dos factores que influirá no bon funcionamento do mercado da vivenda é que hai crédito fácil. Pois, bueno, nese parágrafo, que pode parecer que non é importante, se volve a repetir nun parágrafo o modelo da burbulla inmobiliaria. Volvemos ao mesmo en canto haxa crédito fácil, posto que as persoas tamén dentro do modelo hai uns salarios baixos, teñen que endebedarse para acceder a unha vivenda en propiedad, porque o mercado de aluguer neste país non funciona, endebedaranse hasta que estoupe outra vez a burbulla inmobiliaria, porque vostedes non tomaron nota do que pasou neste país hai uns anos. Porque, según o Partido Popular, non son responsables de que neste país se inflase a burbulla inmobiliaria. Neses supostos anos felices, despois de que no 97 o señor Aznar aprobase unha lei do solo e de valoracións hipotecarias, que foi unha das grandes responsables da burbulla inmobiliaria, de inflala e de que nadie tomara medidas ata que estoupou, no medio de iso houve moitas persoas perxudicadas. Pero segue a ver xente que queda sin o dereito á vivenda. E esta medida da retirada con retroactividade da subsidiación dos préstamos de persoas que acceden á vivenda de protección oficial é unha indignidade, é unha indignidade. É o xeito de como o Partido Popular fixo caer os custes da chamada crise nos de abaixo. E, en cambio, os que causaran a crise, os bancos e as grandes inmobiliarias se van de rositas. Eses xa están recuperados. Hoxe escoitábamos aquí o Consellero de Política Social, trataremos de que chegue a recuperación a todo o mundo. O que sí xa chegou son os directivos da banca, os directivos das grandes empresas, a esos chegou. E aquí resulta que hai que volver a reiterar que o feito é que había unhas persoas que deciden comprar unha vivenda de protección oficial porque se lle ofrecen unhas condicións de subsidiación de préstamos e lle din que os 5 anos, se siguen tendo as mesmas condicións económicas de retribucións persoais, vaiselle a renovar. E esas persoas se meten a comprar unha vivenda porque contan con eses ingresos. E o que fai este goberno é aplicarlle a retroactividade. E esa xente, cando vai a renovar estas axudas, xente que accede a estas axudas porque non superan naquel momento 2,5 salario mínimo interprofesional, voten contas de que clase de xente estamos falando, pois esas persoas, cando van pedir a renovación á Xunta de Galicia, lle din que non. A Xunta de Galicia lle din que non. Porque aquí o Partido Popular virá a votar balos fora, a decir que aquí a Xunta non ten nada que facer, que non é responsable de nada. O Partido Popular toma decisión no Goberno do Estado e que veña aquí o portavoz do Partido Popular e diga que fixo o Partido Popular para combatir esta injusticia. Que fixeron? Que fixeron o Partido Popular para combatir isto? Deixar facer. Vostedes deixaron facer. E claro, a excusa que van decir é que a Xunta non pode asumir pagar a estas persoas a subsidiación dos préstamos. Non pode. Nos estamos para outra cousa. Para pagar os videoclips a Enrique Iglesias e outras cousas. Para iso sí que estamos.
Para pagarle una cuestión justa, a Xunta deixa ir, porque es un despilfarro para ustedes. Ese como solucionaron ustedes a crítica. Y en política de vivienda siguen igual. A ustedes lo único que les preocupa es el problema de la visibilización de un problema que les pueda causar deterioro en las perspectivas electorales. O problema real de la gente no les importa, porque aquí hay también contraposición de intereses. Hay gente que quiere tener una vivienda para vivir. Y hay otra gente que quiere que a vivienda se revalorice ano tras ano para hacer negocio con a vivienda. Y ustedes, en esa contraposición de intereses, están con los que fan negocio con a vivienda. Así de claro. Y así siguen. Y seguirán vendiendo aquí, haciendo. Muchas gracias, señor Sánchez. Ya remato ahora. Éxito en las políticas de vivienda. Programa Realoxa, 43 realoxos. Mientras en ese periodo, más de 2.000 personas se fueron a rúa. 43 realoxos. Eso sí que son datos.